Alondras e Vilalbés empataron a todo, a balóns ao pau, a erros e a goles. 1-1 nun encontro moi igualado que se puido levar calquera dos dous conxuntos. O Vilalbés comezaba mellor e tiña dúas ocasións moi claras. A primeira neste disparo de falta ao longueiro de Justino. E a segunda tras varios rexeites na área que os xogadores chairegos non conseguiron enviar ao fondo das redes. O Alondras non quixo ser menos e tamén perdoou. Fixo enviando tamén ao longueiro tras unha falta. Cando sí que acertou foi cando se chegaba ao descanso. Nun gol ao máis puro estilo Raúl, Aitor aproveitouse dun erro no blocaxe do balón de José Ángel. No descanso, Charlie introduciu cambios e o Vilalbés reaccionou, tamén gracias a un erro do porteiro local que calculou mal a saída nun córner. Aproveitou no Dani, que marca por segunda semana consecutiva tras estrategia dende o Curruncho. Ata o final, intentaron os dous equipos, quizáis os visitantes con máis intención, pero o marcador xa non se movería.